María, moi boas, contame que nos vas presentar agora. Pois hoxe imos con un libriño para os máis pequenos da casa, que se chama Ei, superabó. Mhm. Uh -huh. Sabedes que digo para os máis pequenos porque sabedes que ten pouco texto, moi fácil, moi fácil de ler, si, con as ilustrações, depende un, un pouco, mas sempre, pero ler desde os 4 ou 5 anos hasta os 6, 7 que, que poden ler eles, eles sin problema. Bueno, pois pues, os protagonistas son catro rapaces que son Lucy, Ton, Em e Bob, que teñen que pasar a fin de semana en casa do seu avó. Entón, a verdade é que uf, chove a cachón, o día é oscuro, e dirá que cousa máis aburrida estar metidos na casa toda a fin Pero, de semana. E co avó. co avó. Pero o avó resulta que chega cun montón de postais e a verdade é que vai preparado. Se si xa ten ilustracións, leva unha mochila, leva unha bolsa... E... Bueno, El saca as súas postais e saca unha brúxula. E di, a ver, onde quere decir? Mira das postais. E... Cando a brúxula comeza a funcionar e a dar voltas e voltas, pois, polo visto, ten aí uns poderes especiais Para... que... Bueno, non bueno, vamos contar máis, mmm... non vamos contar... Non, non que igual axuda a pasar unha fin de semana bastante máis divertida, máis divertida do que esperaban. Máis divertida pensando que estaba chovendo, que tens que estar na casa, coa voz, sen poder facer nada, non? Ou moi pocas cousas. Entre elas, moitas veces, cando son os días así, o que hai que facer é ler, e ler le... libros como como conto que, que agora nos presenta María, sobre todo para os máis pequenos, porque moi moito eh, todos os dibuxos, eh, o tema, porque ademais vai, vamos a ir máis al, eh, máis alá de ler ou de ver, Sinón que vamos mm, podo contar un poquiño Conta que Conta un non sei que queres. Vamos a viaxar dentro de casa. Algo así, algo así. Pois xa saben, non se perdan. Ei, Ei superabó.